do San Alberto, producido por aquela lenda que me contaban na casa do home descrito que tú, que está así, daba co caxato nese demo de dentes refañados e quedaba pegado. E para volver todo ao seu, o grego que o libro dos esconxuros, o rezo e o medo subía en forma de recto prolongado do meu espinado. Cestas de comida, fetes, calor, ollos brillantes polo viño, conversas vanas e chufonas pobres pedindo, e a cega de Miranda cantando de merenda en merenda, desvendando secretos a voces non compartidos antes e agora en copla, fonte de comentarios. Entidade de povo que agochaba as feridas de cada quen nunha euforia colectiva, medida e referente para o resto do ano, para o inverno, para comentar de cada persoa o visto e oído no para facer memoria de cada un dos clas importantes da matria pequena, catarse necesaria para a perda colectiva. Por certo, entre aqueles tempos, correndo balde hai 80 anos, estas terras son testemunha atroz da desfeita dos lobos que deixan os restos das súas sanguiñentas correrías á beira das estradas e camiños. Caen dúcias de voces generosos nas casas silencios, nas palabras silencio, nas olladas silencio, nos arrepios un azul verde pardo, manto de silencio, cobre a chaira e a matria. E o silencio dura ainda e atenaza os corazóns, Aranga, Carles, Portobelos, Galegía, tantos e tantos. Os tempos de hoxe non son nin a sombra daqueles tempos. Aquilo esmoreceu, só quedan as ruínas porque a entidade mudou. Daquel povo labrego só queda a lembranza que guardamos os vellos. Os anos e a modernidade fixeron de nós outra cousa. Quedamos en xente nas aldeas e coa referencia colectiva non cabra. Tampouco hai consciencia de clan en cada un de nós. Queda pouca vivencia territorial. Pero está perdidos. Ano a ano van 30 e moitos. Repasamos as caras de todos nós un a un e botamos en falta os que non están, os que nos deixaron para sempre, os que non puderon vir, os que veñen por vez primeira e tapan os lugares dos que xa faltan. E cada vez somos máis, porque quen ven un ano, como non haxa novidade, volve. Porque Pardiñas é ese novo santuario peregrinal, porque nela hai armonía, hai ambiente. Pero sabedes cal é o verdadeiro secreto de Pardiñas? En Pardiñas atopamos cada ano ese mundo perdido, o vello clan, este clan, a esencia deste povo maltreito e confuso do galego. En Pardiñas cheira a cultura, a música, a arte, a fraternidade, a barullo, a fartura, só falta a cega de Miranda, máis nada.